Saúdos, señoras e señores, seguimos en Entre Nós. En esta ocasión vamos a dar a benvida a esta a súa casa, por suposto, a José Manuel Vázquez, ele é o presidente de GRIP Fútbol Sala Carballiño. Como estás, José Manuel? Moitas gracias. Gracias a vos por a invitación. Pues bueno, aquí estamos para, como decía un gran persoaxe de aquí noso, viñen para falar do meu libro. Efectivamente, pois de libro non, de cromos falaremos dentro de un ratiño, non? Sí, sí. De álbumes de cromos falaremos dentro dun ratiño, pero nós primeiro quixéramos aproveitar para saber un pouco máis de ti, non? Cantos anos levas sendo presidente ou cantas tempadas neste caso, non? Se me preguntas así parece como se levara 10. No, cantas tempadas? 3. Tres tempadas. Eu ca xente ca que estou entramos na tempada 2017-2018. Contame un pouco como foron esos comenzos, como empezaches nesta andaina. Empecé un pouco, entrei con Víctor, encargado do pabellón, con Miguel, de Panadería Manxares, que foron un pouco, os que falaron comigo, e a situación do club é que a directiva anterior, por certos problemas que eles tuveron, deixárono, e, había que botar máis desto. Empezamos, moita ilusión, moito traballo, e vivimos unha época que, cambios que houve na federación, daquelas as fichas tramitábanse aínda sin ser telemáticamente, entón, digamos que era un pouquiño, isto estaba un pouco 1.0, tecnolóxicamente falando. Claro, todo eso levou moito traballo, sorte que tiñamos a Óscar Carballo, que era o que estaba naquel momento como director deportivo, e, unha persoa que máis ou menos neso xa se manexaba, e, tocou todo ese cambio a nivel federación, porque, fichas, tramitación de fichas, xa todo telemático. Adestradores, hasta ese momento, na federación non se metía moito na titulación dos adestradores. Cando nos entramos, os adestradores tiñan que ser todos titulados. Entón, tocou un pouquiño facer a profesionalidade do club a nivel adestradores. Pero iso é positivo, non? É positivo, pero... Ten unha parte positiva, me imagino que outra negativa, non? Non, vamos a decir, si é positiva por unha razón, é dicir, Carballiño Fútbol Sala, eu entrei un pouco, porque o meu fillo está aquí, amigos pídenche, de botarlle unha mão, de colaborar e falo, pero, eu era un mundo que descoñecía completamente, non... Entón, claro, dache moito traballo. Que pasa? Claro que é positivo, porque, a nivel fútbol sala, Carballiño Fútbol Sala é un referente en Galicia. Hai que pensar que, os equipos tes desde a categoría dos máis piquiniños hasta o equipo sénior, 2 equipos femeninos, xa ten unha magnitud, ten unha dimensión donde... Importante. Claro, é dicir, non podes decir, imos 4 amigos cos equipos todos, non. Tes alevín, infantil, cadete e xuvenil competindo en Liga Gallega. Que pasa? Os que estamos aquí, sonache como que compiten aí, é algo normal. Non é normal, é moi difícil. Tes que ganar a Liga Provincial para poder ascender á Liga Gallega. Despois, ascender, se tú queres, podes facelo, hai que manterse aí. Os rapaces, hoxe en día, o que máis chama é o fútbol sala é o que menos, nese nivel, entón, é complicado, é moi complicado manterte. Entón, sí que adestradores titulados, traballar moi ben ca base, ca canteira, é bonito. É bonito. É bonito. Esa é unha frase bonita. Cansado, porque, pero... Como, antes falábamos do que eran os comenzos, e agora na actualidade, gustaríanos saber que nos fixeras esa valoración de como está agora mesmo o club. Hombre, eu creo que está ben. Está ben nese aspecto porque, Que carencias podríamos decir que ten todavía, que estás aí intentando loitar por elas, non? Porque isto é unha loita continua, me imagino. Carencias. O primeiro, cos pais. Digo de boa maneira, a nivel de asistencia ao pabellón, chamache a atención que vas a outros pabellóns e hai máis xente. Fútbol sala, non só mellor os pais dos nenos, sino do público, non? máis apoio da xente do pobo. Porque queiras ou non, os nenos de estar ali e ver xente na grada ou non,
estos rapaces, é dicir, o que lle sobra é desparpajo. Por caixa xente na grada non van estar máis cohibidos. O mellor os rivales, ese sí. Ora, os nosos non. Entón, pues, bueno, tal vez, sí, ese empuxe da grada nos partidos, pois sí... Sí sería importante, non, de algún xeito. Sí, porque so velo, que, oye, aquí non se cobra entrada, é dicir, tú vas ao pabellón, ves o partido, e claro, ves nas gradas os familiares dos nenos que están xogando. En canto ao pabellón, cal é o estado actual? Vos como profesionales, non, que o vedes todos os días. Hombre, os políticos, eles que sigan mellorando o pabellón e as instalacións que é necesario. Sí. Pero si somos realistas, Carballiño ten un pabellón moi bo porque vas xogar por aí a outros campos. E ves o que hai, non? A nós suspenderonnos esta tempada 2 partidos por condensación. Un deles van xogar, creo que é o equipo alevín, a Marín este fin de semana, 6 minutos. 6 minutos. Sí. O árbitro deixou xogar o que el lle pareceu, e faltando 6 minutos suspende o partido, sin contar que o outro equipo ten que desplazarse outro día, facer 80 km para lá e outros 80 para cá por 6 minutos. Madre mía. Pabellóns donde tú... Vaya magua, non? Porque... Sí. Pero bueno, sei que imos ir ali, imos remontar. Con esas cousas xa contades, non? Sí, de algún xeito. Tens que contar, porque é que senón desesperaste. Nos aquí temos un pabellón que ten 2 pistas. 2 señoras pistas. Tú ves desde os límites da pista hasta a parede, pois aí hai unha distancia considerable. Vas a outros pabellóns, ves o banquillo, están os xogadores do banquillo así sentados, e cando ven algún xogador que está no partido, teñen que poñerse para atrás, porque senón písanos. Non... E despois aquí faime gracia que a nos protestanos por a lona non. E temos unha moqueta diante do banquillo, bueno, pois protéstanos por eso. Bueno, que os seres humanos somos bastante inconformistas sempre. José Manuel, contanos que tipo de axudas tedes, porque... A ver, levar os nenos, sempre hai moitos gastos, non? Con que tipo de axudas, subvencións tendes por parte de... Sí, contanos un pouco. O Concello sí que aporta... Hombre, podería aportar máis, nós sempre temos que pedir máis, porque, oye, si máis tes, máis gastas, máis melloras, máis avanzas, pero bueno, o Concello é unha parte moi importante, e despois tes Xunta de Galicia, Diputación, e patrocinadores a nivel privado. Hai moitos patrocinadores, contades con... Sí, a verdade é que nese aspecto... A xente implícase, non? Sí, cada un na súa medida, pero sí. Sí, a verdade é que, oi, hai que agradecerlle que a colaboración, porque sin eles non podería seguir adiante, porque o coste desto, daste conta cando estás metido aquí. Para que te fagas unha idea, en autobuses gastanse en torno aos 12.000 euros ao ano. 12.000 euros ao ano. Inda cos nenos pagan unha parte, pero bueno... Mínima. Claro, que non chegaría o resto ten que sufragar claro, non chega. Licencias a nivel de arbitraxes, falo así un pouco, porque, bueno, cando hai que presentar as subvencións, quen se encarga disso son máis ou menos as cifras, e que as teño así frescas. De arbitraxes este ano creo que foron tamén sobre 11.000. Fichas e gastos federativos sobre 6.000. É unha cantidad importante ao fin do ano, non? Sí. É unha cantidad importante. Sí. Ben, estamos de aniversario, non? Ou estades de aniversario? Estamos todos. Estamos todos, efectivamente, eu dixen ben, estamos de aniversario. Este é como se fora un neno de todos. Efectivamente, además hai que mimalo, eu creo que hai que mimalo entre todos. Por iso vai moito a colación o que decías antes da participación da xente, non? Que de todos hai que mimalo entre todos e apoiar de algún xeito, non? Sí, eso, aparte sí que se nota, cando vas por aí outros pabellóns donde sí que ves que, bueno, chama máis o fútbol sala. O mellor igual tamén pode ser, porque, a veces hai que facer autocrítica. Igual nós estamos facendo algo mal ou non estamos facendo necesario para que a xente veña. Claro. Bueno, eu creo que eso non é así, pero bueno. Eu, mira, unha cousa garantízoche, o que facémolo ca mellor intención posible... E con toda a ilusión. E con toda a ilusión. Que pasa? Que a veces as cousas non che salen. De todos modos, eu penso que somos unha directiva que, si calquera ven propoñer, axudar
eu creo que nunca nestes 3 anos se lle dixo a nadie que non. Toda crítica constructiva é benvida. E sobre todo cando a xente que estamos na directiva non somos xente de fútbol sala. Somos xente, veciños daqui do pobo, que por circunstancias estamos aquí metidos. Hoxe estamos, mañá non estamos, mañá o mellor igual estamos no badminton. Porque o fillo está xogando ali ou un amigo chupino. Claro que sí. Entonces non... Ademais, dices a frase tan fermosa que a mí me gusta tanto, que o que fai o que pode non está obligado a facer máis. É unha frase moi boa. É que é certo. É que moitas veces alguén que, pois, a simple axuda de que che diga, pois mira, eu encárgome de ir de delegado aos partidos, porque, por exemplo, sí que temos adestradores, pero, claro, fai falta adestrador e delegado. En estes anos, en varios dos equipos, o que fai de delegado é un pai. Pois esa persoa sacrifícase, porque ao mellor o sábado á tarde anda que non lle sobrará que facer sin ter que botar ali ao mellor 2 horas. Pois, esa axuda é... É de agradecer. Sí, moito. Pois vamos ao aniversario, porque hai moitas cousas preparadas para dita celebración, non? Contanos un pouquiño. Empezamos, pois, bueno, co tema de facer as camisetas do 25 aniversario, son unhas camisetas que están ali no pabellón expostas, están á venta, pódense personalizar co nome do neno, ou do pai, ou da nai, de quen eles queiran. Fixos o de álbum de cromos. O ano pasado estuvemos xa a punto de facelo, pero no momento en que nos dimos conta do 25 aniversario dixemos, momento mellor ideal. Esperar, non? O próximo ano, aparte, eu así preguntei a xente que leva xa máis tempo camín aquí en Carballiño Fútbol Sala e nunca se había feito. Ben é certo que Arenteiro sí que o había feito, porque de feito meu fillo estuvo en infantil, me parece que estaba compaginando as dúas cousas, e sí que había salido no álbum de cromos. Pero Carballiño Fútbol Sala nunca había feito álbum de cromos. E que consiste este álbum? Contanos, porque aparte está personalizado, contanos os detalliños. Pequenos detalles que, por exemplo, pois, o álbum normal é o típico, pois, tes un álbum que tes a portada, donde ven pois, a foto do club, ou a foto que a empresa que che fai os cromos ao mellor te asesora, ou que che dice, bueno, pois isto ten que ir así, e despois, pois, bueno, un pouquiño a historia do club, e os diferentes equipos. Esta xente propúxonos a opción de facer algo diferente. A parte de que era o 25 aniversario, álbum personalizado. O neno sempre lle vai gustar máis. Incluso o adestrador, porque o adestrador tamén ten o seu propio álbum personalizado. Sí, sí. Entón, pois, bueno, foi un detalle que nos gustou e dixemos, bueno, pois, adiante. E outro detalle foi o de vender os packs. Os packs veñen, son de 20 sobres, creo, 25 sobres. Os cromos que veñen aí non están repetidos. Eso xa garantiza, pois, que non van a ter 2 ou 3 repetidos. Claro, que aparte xa empezas con ilusión, pois non tú agora colles e dices, bueno, pois teño aquí que me diron meus avós ou meus pais 3 ou 4 euriños, collo 3 ou 4 sobres, empezas a sacar cromos, e si tes 30 cromos, 8 ou 9 repetidos. Xa empezamos mal. Cantos cromos leva o álbum? De cantos cromos consiste? Cantos cromos? Pois agora aí para finalizalo, para enchelo todo. Non sabía dicirche, non sabías decirme, non? Bueno, eso vámoslo deixar aí porque tamén é algo para que os nenos vayan descubrindo. Os nenos, os pais, as nais, os avós, aquí son partícipes todos. Sí, e sobre todo os pais, porque imagíname que, claro, os nenos sí que queren facer o álbum, pero, bueno, os pais son os que poñen os cartos, e despois, a hora de poñer os cromos, pois hai que botar tamén unha mão para que o cromo non vaya, que vaya no seu sitio, que non vaya al colocado, pero bueno. Nestos días repartíronse os álbumes, non? O luns, cando fixemos a presentación, despois, si, un éxito tremendo. Cantos se repartiron, sabes, máis ou menos? Foi un éxito? Foi, desde o meu punto de vista, desde o punto de vista de Víctor, que estaba ali no pabellón, Chantada, que estuvo el, Gabi, entregando ali os álbumes, foi un éxito tremendo por unha razón. Fixemos a presentación en 2 puntos de venta, igual che minto, pero ás 4, 4 e media da tarde xa estaba a xente preguntando se xa estaban os cromos e os packs. Esa é unha boa nova. Xa a venta, que de feito unha deses 2 puntos de venta chamou, me dixo, oye, mira, cando me ides traer os cromos? Claro, eu sorprendí, me dixen, pero mira, que ainda se fixe a presentación ahora a mañá,
e vanse empezar a entregar ahora, no, es que mira, que pasa isto. Pues nada, tú dille que non se preocupen que vai a haber para todos. Estuveronse entregando no pabellón e nas categorías que adestraban o luns. Pero moi ben, moi ben. Cales son esos 2 puntos de venta, podes dicilo? Tres puntos de venta no pabellón, na tienda de deportes futboleros e na tienda de chuches, que me perdoe porque non me sei o nome, pero a que está na Plaza das Monxas. A que está na Plaza das Monxas, bueno, é inconfundible, non hai ningún problema. Sí, eses son os 3 puntos de venta. Ben, esos packs, hai un pack de 20 euros, creo que é, que era o que, bueno, de algún xeito recomendamos, porque así teñen unha garantía, non? Claro, claro, que aí xa arrancas, que esos cromos non están repetidos. Entón, pues, bueno, eu lembrome daquelas etapas non tan lexanas, pero bueno. Claro que non, por favor. Que empezabas a colocar nos cromos e claro, se non sale ningún repetido, todo é moi bonito e veña. Te enfadabas cando salían moitos repetidos e te enfadabas. Nin nos rompías, nin nada, no. Que va. Ben, pois, a mí gustaríame que animaras a xente, non? A que participase e, sobre todo, que participase nesos cromos tamén, non? De axudarlle aos nenos, que sea como unha tarea, non? Entre todos. Non, e aparte, é dicir, quen queira facer o álbum, temos os álbumes todos personalizados de todos os nenos e despois aínda unha tirada que non son personalizados para que non queira facer. Aparte, o álbum ten unha cousa moi bonita, que foi tamén outra cousa que se nos ocurriu, dixemos, bueno, aparte da idea de o álbum personalizado, e nas primeiras páginas vai fotos históricas daqui de Carballiño Fútbol Sala. Todo o que conseguimos recopilar, que da cal foi de moita axuda, que nos facilitou moitísimas fotos, Víctor, o encargado do pabellón, que tamén tiña moitas, pois bueno, fixemos unha selección do que había, que claro, pensa que eran fotos donde, claro, non é como agora que tú unha foto non a ves ben e fas así co dedo para ampliar, é dicir, era foto que tiñas que escanear. E claro, a calidade pois tampouco era moi boa, intentamos sacar as que sí que se podían aproveitar. Pero esa é a gracia de algún xeito, non? Esa é tamén a gracia desas fotos, eses anos que teñen, esa recopilación, e sobre todo esa historia, non? Que é o máis importante. Sí, incluso hai xente como eu, pois sí que quere, pois oye, daquelas épocas, decir, pois tú mira, donde agora non teño unha foto de cando xogaba en Carballiño Fútbol Sala, e vou ter ora un álbum. Bueno, supoño que xa terás o teu álbum tamén personalizado ou non? Pois eu non. No, en casa de herrero, cuchillo de palo. Igual foi un fallo da directiva, sí que coincide que, por exemplo, o director deportivo, Juan Chantada, sí que o ten porque ele é adestrador. Sí? O resto non. Pero que fai o presidente sin un álbum? A veces, pois, pecar de inexperto. Bueno, o álbum teño porque teño do meu fillo e sempre podo coller os que non están personalizados, pero bueno. A ti tocache o de axudarlle o teu fillo e compartir esos ratos con el tamén? Non, o meu penso que xa il xa se encarga il de pegalos ou xa terá il quen lle axuda a pegalos, xa non... Bien, moi ben. Eu a mellor o que sí de pagarllos. Xa. Iso tamén é moi importante porque senón non van os traballo en equipo. Claro. Cada un vai facendo a súa parte e é a maneira de que as cousas funcionen. Eu pago e il pega. Exacto, perfectamente. Ese humor é magnífico, de verdad. Eu quero darche, o equipo de Badal Novas queremos darche os parabéns por ese magnífico traballo que estades facendo tú e todo o teu equipo, por suposto, e que continuedes a traballar arreo para que todo siga así e mellore cada día máis, non? Sí, queda moito que mellorar aínda moito, pero bueno, diuse un paso importante. Entonces, pues bueno, como suele decir, y para el año más. Moitísimas gracias. Gracias a vos. Moitísimas gracias a todos vostedes pola súa atención. Sigan entre nós.